Que tal, señoras e señores? 6:23, cociña en directo na Televisión de Galicia. Xa temos prendidas as luces das cociñas, así que nos quedan os cociñeiros, porque a receita é cousa vosa. Que pasen, por favor, Xulio e Merchi. Un aplauso para eles. Non tens aplaudir, non? Aí estamos. Que tal, como estamos? Ben, ben, ben. A vida ben? Todo ben? A vida en general ben. Por creo certo, que eso é... Espera. Cale a cámara. Esa cámara é a túa, dío aí. Felicito a miña filla Elisa, que está de aniversario. Moi ben. Cantos fai? 13. 13? E a Noela pequena tamén, para que non se enfade. Ah, claro. Quero vos moito. Moi importante, moi importante. Pois un aplauso para as fillas de Xulio. Aí está. Voulle preguntar tamén como está a Merchi, porque aquí todo o protagonismo para este home, pero No, ti pa miña filla. Volveu o terremoto do Morraso. A ver, como estás? Estou ben, Sí? estou ben, contenta e con ganas de gañar. De gañar? Sí. Bueno, pois para gañar vas ter que facer algo moi guai, Vale. Porque Galicia, señoras e señores, imos ver que é o que nos trae Carmen de Carballo. Son Carmen de Sofán, de Carballo. Vou vos dicir como unha receta de chulas de calabaza, como as fago eu. E primeiro fago o puré de calabaza, despois boto os outros ingredientes, fago unha masa e fríoas en aceite suaviño. A nós gustan-nos moito, espero que a vos vos gusten tamén. Ai, Dios mío, Pedazo cabazas, Mirache que bonitas. Mira, Cultivadas pai. no Morrazo, Son túas? Sí, cruzando eu. Que ben, E varlle deixar a Xulio? No, Como se chaman estas? Son moi curiosas. Parecen ovnis, Sí. pratos voantes. Chámase Peter Pan. Peter Pan? Peter Pan. Ah, mira que chula, E esas? Esta é coa que se fai o cabelo de anxo. Ah, amigo. Estas son cabazas de cacahuete. Esas son as que xa ves moito polas casas, verdad? Sí, coas que se cociña así. Es cabelo de anxo. E ti que vas facer? Eu vou facer unhas chulas con cabaza, pero en lugar de fritilas así con aceite, vou a facer tortitas. Entón a receita de Carmen ti xa tal. Solo vou a cambiar a forma de fritilas. Ah, vale. Vas facer, bueno, está ben. Gústame. O sea, a idea así de primeiras é gústame. Vale, pois ponte con iso, veño agora contigo, Vale. voulle preguntar a Xulia. A ti que? eu como non me deixa a cabaza, Ah, vou facer unhas chulas de pan. de pan. Unhas chulas de pan. Eso xa é máis habitual. Claro. Porque na casa de meus avós sempre se fixeron de pan. E nas casas da miña zona tamén se fan as chulas Claro, de pan. porque casi tocamos aí. Si Claro. lle dar arzú, estamos Sí, aí... de feito, podemos atar as cruces, Sí. la línea e todo eso, e E facemos... xa está, absorbemos todo. Bueno, pois, Bueno. chuler de pan e tortitas, decía ela, de cabaza. Imos ver como comeza Merchi. Merchi, ti dalle, valle dando, Veña, Merchi, como empeza o tema? Temos aí as frambuesas. Isto vou facer unha salsiña para despois adornar e que queden moi ricas. Frambuesas, le botei 3 culleradas de azúcar e agora voulle botar un pouquiño de zume de limón. Moi ben. Que Poderíamos maravilla. facelo con amorodos, con pera, O que queiras, non? coa froita que queiras. Moi E ben. despois quedan así unha salsa moi rica. Contarlle a xente da casa que pode chamar. Temos o teléfono do programa, podedes chamar para comentar como facedes vos as chulas. Porque hai tantas chulas, hai tantas receitas de chulas como de absolutamente todo. O sea, quero dicir, podelo facer co que queres, co que teñas pola casa. Contádesnos as vosas receitas de chulas e imos repartir cartos. 100 euros, 50 dunha vez, 50 outro. 664 48 3419. Ese é o teléfono do A Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Dalle. Bueno, doulle Merchi. o zume de limón Oh. para facer esa salsiña Isto de xa está- frambuesa. Aí va. O... É unha salsa sinxela e saberás que rica. Isto só leva frambuesa, azúcar e zume de limón. E zume de limón. Nada máis. E vaise facendo pouco a pouco. E lume lento. Así como por dous, mirache, este bol de frambuesas, pois 3 culleradas máis ou menos de azúcar e o zume dun limón, pequeniño. Vale, non fai falta que Pequeniño. sexa moi grande. Se fora moi grande, igual medio limón. Medio limón. Medio limón. Moi ben. Isto, claro, que as tortitas, bótalo por riba. Claro, imagina. Aí acabasme de ganar, Acabasme de gañar aí. Oh, que maravilla. Moi ben, e despois isto deixalo aí que se faga o Sí. lume lento. E agora como preparas o... Claro, porque vas ter que facer un amoado. Home, claro, terei que facer as chulas de cabaza, non? Ah. Mira, teño aquí un A pouquiño de cabaza. cabaza cocida. Estuvo cocendo durante media hora. Vale. E agora vou desfacer, mira, cun garfo, sabes que está moi blandiña, desfaise ben, como facía Carmen.
Moi ben. Entón, xente na casa, atendede a cabaza, hai que cocela. Sí, Antes. media horiña. Media horiña. E despois poñela a escurrir. Esta xa está escurrida. E estade moi atentos porque imos facer preguntas, E queremos repartir cartos. E estade atentos porque outro día dixemos a resposta e a xente non a sabía. E ti non estabas no programa. E pareceume fatal, porque eu veño aquí a repartir cartos e felicidade tamén. Así que, atentos. Bueno, vou te deixar aquí que vexo que estás bastante entretida. Sí, No. moi doado, sabes que isto nada, non costa nada. E vou falar con Xulia. A ver, que son lío. Como estás? Ben, Ben. moi ben. Mira, Chulas de pan. Estou desmigando a miga do pan. Ajá. E aquí estou infusionando en leite, unha corteza de limón e unha pouquiña canela. Para aromatizar, Para non? aromatizala. Que é algo que a xente que está na casa xa fixemos varias veces. Eso. Poñerlle o leite, limón e canela. E canela. E aparte vamos a poñer 4 cucharadas de azúcar. Claro. Venga. É Vamos aí. unha sobremesa, cañotas, que queres? Sí, a mí pareceme maravilloso. A min isto... Dios, é increíble o potenciador de sabor que é tanto o limón como a canela. Como a canela, E vamos a botar tamén un pouquiño de nata, Vale, para que nos colla un pouquiño máis de corpo. moi ben. Perfecto, entón vai estar eso. máis, non? Unha vez que empeza, vai ter un poquinho máis de consistencia. Aí, o sea, Unha vez que empeza eso a coller calor, vamos a coller parte dese líquido. Isto telo que mesturar, queres que cho Para- mesture? o qué? Que lle dé voltas. No, xa vai ferver Así, solo, vale. E despois o que vamos a facer é utilizalo para humedecer esta miga de pan. Unha Aí parte, está. xa verás que riso. Esta Aí receta está. douma unha veciña de Sida que se chama Betty, que lla facía súa abuela. Pero Betty é unha persoa máis ou menos da tua edad? É unha persoa... Ou é un- Sí, máis ou menos da miña. Máis ou menos da tua edad? Entón xa é unha receita que ten Claro, tradición. pero que faz unhas preguntas cañotas. Que? Por a tradición. Pola tradición da receita, claro. Claro, sí, antiga. Claro, antiga. Quero dicir, se fora unha receita que facía a miña avó, que eu teño menos anos que a ti, non? Poucos menos. Poucos menos, sería unha receita máis nova. Pero bueno, é unha receita desde toda a vida. É unha receta É de o toda a vida interesante. das casas, eso é. Vale. Mira, ves, xa empeza a quecer, entón vamos a utilizar parte desto Vale. para humedecer aquí. Moi ben, pois estou pensando que xa que ti sí que vas facer chulas, aínda que non é a súa receita, ela vai utilizar cabaza, aínda que non vai facer chulas, queremos saber a opinión da convidada de hoxe. Así que, por favor, que veña xunta a nós Carmen de Sofán Carballo. Un aplauso para ela. Hola. Hola. Que tal, Carmen, como estás? Hola. Como estás? Ben, ben. Benvida. Ben. Así que che Gracias. gustan as chulas? Sí, Sí? Sí. Falas de toda a vida ou non? sí, fagos de toda a vida. Ah, vale. É como, o sea, aparte, falas de alguma maneira máis que de cabaza ou non? No, fago sin ser de cabaza tamén. Tamén? De que? Sí, de pan, de fariña, normalmente. Non quererás vir un día pola miña casa, facerme unhas chulas e demais? Ou vesti pola miña. Ou pola tua, non hai problema ningún, Na nosa casa é moito de convidados, Eu vou encantar, eu comer gratis, vamos. Eu iso é, nacín para iso, Carmen. Pois é moito de convidados. Vamos ver o que fai Xulio, anda, que lle está fervendo aí Xa ves, o leite xa. aromatizado e xa estaba atendendo máis a nós que a El cociña. xa dixo que era gratis, Sí, claro. Ir. Sí, claro. Xa se invitou gratis. Home, xa, claro. Vale, vale. Mira. Pensabas me cobrar? Pero non che cobro nada. Vale. Non che cobro Mira, nada. Carmen, eu estou facendo- Encantada, dou-che o que queres. Vale. Que ti dixeste que as facías tamén unhas chulas de pan. Vale, eu collín a miga do pan, teño aquí leite cun poquinho de nata, canela e limón infusionando. Ai, moi ben. Creo que de renovar moito a miña Sí? receta. Mira, Vai mellorarse isto vou moito. utilizar despois para facer unha sopiña para servir as chulas. Porque é como as facía esta muller. Claro, é que el vai facer unha receita dunha señora de Silleda, non? Eso é. Exactamente, aí está. Como era? Era A abuela de Betty, A avó de non Betty. sei como lle chaman, Bueno, a a avó avó de de Betty. A avó de Betty. Vale, entón, pan, leite, canela, azúcar e a corteza do limón. Ai, moi ben. E botaste un pouco de nata, non? E botei un poquinho de nata ao leite, Para eso é, aromatizar sí. o leite. Eso é, a sobremesa que non engorda non é sobremesa. Non é. Hai que Pero é que axudar. te equivocas, non engorda a sobremesa, engordas ti. Eso é. Ese é o problema. Ese é o No, problema. cañotas, engordas ti, que xa te dixeron antes. É verdad. Dixéchelo ti, problema. que desde que estaba no Pois, programa, é pero verdad. dixéroncho, non? Dixéronmo, sí, puches Vale, ti. e agora aquí o que vou facer, voulle botar 4 ovos Vale, para completar ben. o almohado. perfecto. Se son da casa, mellor. Neste caso, polo color, Non son da casa. son do lado da casa. Son do lado. Bueno, Eso é. tamén poden valer. Son, Tamén vale. digamos, do ultramarinos, non? Eso é. Por dicirlo así. Vale, moi ben. Por mira, E agora que axuda dunha varilla, Aí pues, está. mesturamos todo
e deixámoslo repousar unha media hora para empezar a fritir nel. Perfecto. Pois xa tes máis ou ten menos boa pinta, explicado o verdad? teu Sí, amoado, moi ben, Xulio. moi ben, moi ben. Que xa tes máis ou menos explicado o teu amoado e imos mostrar como vai Merchi. Perfecto. Vale, ves comigo, Carmen? Sí, Vamos alá. sí. Veña, a ver. Merchi, meu amore. Desfisen co garfo, xa Conta. mirache que desfisen a cabaza. E botelle, ademais, 2 ovos. Xa lle vin así que tiña como que Cambiou. botar. Claro, mira, claro. Esa Entón, con a ela ranxa. coceu primeiro a cabaza. Sí. E unha vez que coceu a cabaza, esmajouna toda co garfo Sí. Sí. e despois botoulle 2 ovos. Non? 2 culleradas de Moi azúcar. parecido ao que eu fago. Ves, Sí, pero ela vai moi ben. facer tortitas. Bueno, Ahora botolle, isto é medio yogur natural. Sen azúcar, non? Entendo. Sen azúcar. Porque o azúcar xa o carjaches antes. Botelle 2 culleradas. Vale. A todo este amoado vai a levar 2 culleradas de azúcar. Vale, vale, vale. É pouco por ser ti. Malas 4 que lle botou a sal... a marmelada esa que está facendo. E agora imos botarlle 100 gramos de fariña. Vale. Vale? Desfacendo un pouquiño aí. Ah. Moitos doces na casa non fas. No, máis os doces que fago, sempre me cortan o azúcar. Certa persoa. Sempre me corta o azúcar. Sí, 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 sí. Dime, non lle botes tanto. É nada. O caso é que esta receita lle guste moito, moito a Claro. Carmen. E Ah, claro. facemos o amoado aí. Ti así, Carmen, de primeiras do que viches dos dous, cal che entrou así un pouquiño máis polos ollos? Que digas ti, pois mira, bueno, fano ben os dous, xa, pero é que, escoita, Carmen, Fano ben os dous. sabes que pasa? Este programa, Cada receta... claro, é que este programa é unha competición. Ah, bueno, xa. Entón, hai un momento no que vas ter que decidir se gaña un ou outro. Pero por ahora non. Por ahora non. Bueno, cando probe. Vale. Ti non lle ves a Por ningún... ahora non lle podo dar... Porque senón tamén, bueno, xa... Pero, molla, teles que meter presión. A televisión é presión, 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 presión. Pero eu non quero, porque estou toda a vida presionada. E agora non quero tamén eles que tean presionados. Van, pero por presionar os 5 minutos... Moi ben, Carmen. Di que sí, Moi ben, Carmen, claro que sí. Eso é. E revélanse, Sí. revélanse. Porque é moi Os pesado. cociñeiros é Moi ben, Carmen. Carmen. Eu estou toda a vida traballando presionada. Sí. E agora non quero estar Ai, presionada. Carmen, que eu tamén, Eu tamén, presionado toda a vida. Carmen, vouche pedir que te sentes ali na zona de sufridores, que é aquela cadeira Vale, dali. moi Vale, ben. despois falamos contigo. Un aplauso para Moi Carmen ben, de Sofán en gracias. Carballo. Carmen non se molla, pero creo que temos unha chamada telefónica de Beli. Beli. E Beli, ao mellor sí que se molla. Beli, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, Beli, contame. Ti vas te Dígame. mollar ou non te vas mollar? Eu móllome. Pois dime, cal che ten mellor aspecto? A de calabaza. A de Merchi? Sí. A de Merchi? Ves? Merchi. Vaya por Dios. Pero por qué? A ver, contame por qué. Porque me ten mellor pinta. Xa, así xa, só por iso, non? Calabaza de Merchi, só por Vale. iso. Vale, vale. Tens A algo que... cor é moi bonita, a cor é Tens moi algo que bonita. dicir, Moi Merchi? bonita. Grazas. Vale. Xa veremos como acaba, A ver, ven outro tamén, Vai espera. acabar ben. Ven outro tamén. Agora ti tens algo que decir da túa receita? No, a da mía, que hai que esperar ao final. Vale, Porque bueno. está, a verdad que o aspecto non é moi tal, pero o resultado é espectacular. Beli, tens que vir un día ao programa, Vao, cando ti me mandes. No, eu mando xa. Xa, vale? Agora mesmo, Pois- agora mesmo, ti non colgues e que a persoa que fales dizlle quero ir xa. Quero ir xa. Dizlle así, quero ir xa. Vale? ben. Veña, un bico xigantesco. Chao, Vale, Beli. un beso. Chao, gracias Chao. por vernos. Chao, chao, chao. Xa cho remexo eu, eh? Arranca, Moi ben, Pali, moi ben. pero... Pero é tira. que para que non se agarre. Que che eu dou, son- tira. Ves como son un bo Veña. perdedor? Ai, que home este, Xa está, xa Que teño o amoado e xa teño as salsiñas de frambuesas para poñer por riba. Desfíxose moi ben, verdad? E despois todavía hai frambuesas, azucre e zume de limón. E imos pasalo por un chino despois para Por un? que... Teño aquí, espera... Como lle chamaches? Un? Aquí, este invento. E É unha chamaches- especie de coador. Ah, vale. Chino. Vale. Chamaches o chino. Ah, porque ten forma... Ah, vale. É un chino Eso- porque ten forma de gorro chino, claro. Claro! Non pillar, claro. Que bo. E Vale. así as sementes van a quedar dentro do coador, vai a salir a salsiña moi concentrada e moi Claro, bonita. porque estábamos falando da salsa e o que distía que vale a pasar por aí para que lle quites as bebidas todas, Sí, non? que non pasaría nada, A esta sabes? salsa. Mira. Se non temos o Mirade chino que non pasa salsiña, nada, pero xa verás. É que se desfíxose soiña, deixáchela aquí a lume lento e aí vai. Sí, Maravilla. xa está, e non necesitamos máis. Carai. Hombre, as frambuesas, xa verás Sí, que ricas. para comelo a paladas. Bueno, Merchi, precisas algo máis?
Quedoume, podía, mira, si non quedara tan bonito, tan perfecto, podíamos botarlle o batedor un poderías minutiño. pasalo. Pero non lle fai falta, está preciosa, Mas. Está precioso, vale. Pois mira, se non che fai falta o batedor e estás contenta, vou falar con Xulio. Vale. Xulio, ti estás contento con como vai a túa receita? Estou super contento. Sí? Inda que non fora ben, A túa necesita batedor. No. A miña ten que ter grumos que é o que vai facer que quede crujiente despois. Que cruxa, vale. Entón, Grumos. eso é o moado que fixeches Este é o co almohado. pan. E vou utilizar un aceite de xirasol Vale. e unha poquinha manteiga de vaca. Manteca de vaca, non manteiga. Espera. Eso demais é boa, É buenazo, É boa, Sónache, non? Sóame que tivemos no Quen Anda aí pola tarde, eso é... É de silleda, Bocado de Deus, De Bocado de silleda. Deus, vale, moi ben. Probaste? Si, xa provei, non te preocupes. Queres máis? Non quero máis que me tupe o corazón despois. O corazón máis todo, isto ten que tupir todo. Entón, isto vale utilizar así, por qué? Porque lle dá máis sabor a manteiga. Vai dar un poquinho de sabor e vai facer que queden máis cruxientes as... Vale. Perfecto, entón, valas fritir, entendo, con un pouco de aceite de xirasol e con manteca. Manteca de vaca. De vaca. E o amoado está listo. O almohado está listo. Vamos a deixar que repouse un poquinho máis. Pois deixamos o amoado repousar e imos ver que pensa Galicia das chulas, porque as chulas, eu creo que generalmente gustannos, pero que chulas nos gustan, sobre todo, as de Cabaza. Galicia. Guarde, Julio. Las chulas son... Las chulas no. Aquí chamamos de tortas. No sé si será un tipo de calabaza, las chulas. No. Una masa Con azúcar. de farina y tal. A veces botas de ovo. Pero creo que son muy buenas porque las he probado y me gustan mucho. Pues con leche, huevos y harina. Con calabaza, Nosotros somos de Lugo y en Lugo siempre se han hecho así. fanas de muchos sitios y fritas. Por supuesto, sí. Hay unas con más productos. Sí sé que son as chulas, sei o que é a calabaza, todo eso. Pero sé que aquí hay muchas calabazas muy grandes. Ai, que chulas son as chulas, verdad? Dá gusto, verdad, comer chulas. E hoxe imos comelas no a voltas co prato. Xulio, vin antes que tiñas aí algo co que aromatizaches Sí. o teu leite. Con limón, Como? con limón e canela. Con que o aromatizaches? Con limón e canela. Pois pregunta de concurso, con Limón que e canela. aromatizou Xulio o seu leite? Limón e canela. E 50 euros en xogo que podedes levar para a casa. Veña, comezade a chamar. E ti sigo o teu e vou xuntamerche. Sí, necesito que me axudes. Por aquí. Por qué? Bótame aí a Vale. salsiña de frambuesas. Isto pode aquí na solidificar ou non? No, non, ele leva limón para axudar a que Vale. a que quede máis espesiña. Vamos alá. Estamos listos, listas. Aí, dalle. Ai. Espera, que así non se ve. Vou, como ahora xa sei un pouquiño de televisión. No, está yo... Moi ben, moi ben, A moi ben. realizadora está cho dicindo a ti porque está falando polo teu pinga, non polo meu. Pero escoitas Entendes? perfectamente Pero escoito a todo aquí ahora enerxía, mismo. Escoito todo. Pois, va, pulso, Mira. Mira que bonito sae por aí, ves? Esta salsa, vamos a contar á xente con que fixeches. Frambuesa, Azucre e limón. ajá. Sinxela e moi rica. Mira como vai baixando, ves como que... Hola. E agora, mira, vouche coller isto. Se na casa non temos chino, cun coador vai perfectamente. Ah, vai tamén? Sí. Vale un coador calquera, non? Sí, home, que non pasen as pepitas. Vale, xa. Non sea un... Xa. Pero bueno. Moi ben, estás me axudando un montón. Mira. Presentador e pinche de cociña no tempo libre. Fran Cañotas, o teu gran amigo. Aí está. Queres que lle dé voltiñas eu? Queres? Sí. Veña, dalle. Mira. Moi ben, dalle así. Mira como baixa. Mira como baixa, como lle dou eu, Claro. Mirade na casa. E mira a salsiña esa. Mira como baixa, ves? Buah. Esta salsiña, aí. Buah. Isto mira. cas chulas que non van ser chulas. Van ser tortitas. Pseudochulas. Pseudochulas ou tortitas Tortitas chulas, podemos decir. moi chulas. Tortitas chulas de Cabaza que vai facer merche hoxe no voltas co prato. Isto vai quedar... Despois poñemos por Increíble. arriba, adornando Oh. un pouquiño. Que rico. Isto está xa, non? Non, hai que darlle un pouco máis. Podes Xa. marchar, deixoche marchar. No, veña. xa, pero digo Sí. que isto xa está marchando, que deche fritir e pouco máis, non? Sí, vou a facer vamos. unha- Anda, marcho, vou Vale. xunto. Xulio, Sí, vexote moi chulo, hoxe. sí, mira. Estás moi chulo. Mira que chulada. Que chulada, Que chulo, que chulada e que chulas. Fuá. Fuá. Increíble. Fuá. Fuá. Fuá.
Bueno, pois agora simplemente temos que ir co aceite quente. Mira como recende a manteca, Que dore ben por un lado, damoslle a volta. É importante pasalo a un papel de cociña para que chupe o exceso de grasa. Vale, entón, importante na casa, vale? Collemos aceite de xirasol, un pouco de manteca. Manteiga, se tedes boa, mellor que sexa boa, non? Sí, se é de vaca, mellor que Se manteiga, tedes de vaca, moitísimo mellor. E despois botades o amoado, neste caso que fixo de pan, Xulio, para as súas chulas. Ao sacalas da tixola, importante o papel. Un papel secante, un papel de cociña. Para que absorba. Para que absorba o exceso de grasa, para que non queden así grasullentas. Carmen, veixote aí en pantalla, ven aquí xunta a miña anda. Ven aquí, vente. Carmen de Sofán Carballo, experta en facer chulas, que fai chulas de todo tipo, e máis. Xa queda dito, convidou a Fran Cañotas a unhas chulas na súa casa de Sofán. Está dito, ou non? Sí. Xa está dito. Ti falo así, ou non? Sí. Exactamente igual. Ten boa pinta. Sí. E botas o truco da manteiga tamén. Tamén, podes botar de todo. A chula quer todo. A chula chupa todo, non? A chula... Sí. É así. E cando os faz na casa, dentro da familia así teñen éxito. Desto que Teñen, digas. Amiga. Teñen amiga. todo. E botadeslle un pouco de azúcar por riba. Tamén. É que eu son moito de botarlle así o azúcar por riba. Sí, eu teño aquí azúcar e canela. Ves? Eu vou botar azúcar e canela. Vas a facer mezcla de azúcar e canela. Sí. Moi ben. Moi ben. Moi ben este home, moi ben. Moi ben. Moi ben. Pero está renovando moito, mellorando moito a miña receta. No, pero non é... Escoita, utilizou pan. Sí, sí. Tampouco aquí está dicindo como Sí, que é verdad, está renovando é a verdad. receita. Usou pan que hai en calquera casa. Sí, é verdade. Pero por eso fixen con pan. É pan non é duro, o que non? se usa, é como se Como usa a se cañeta. usa? Sí, sí, sí. Sí, Sí, moi ainda ben. que din que materia E prima é moi ademais, importante. para isto o pan, se coincides comigo, é mellor do día anterior ou Do dos día días anterior. antes, é mellor pan reseso que pan Sí, fresco, sí. porque vai a empapar Vale. mellor. E que ademais, Carballo, zona de bo pan, É verdade. tedes que facer unhas chulas de pan Bueno, que iso derretes tamén. tens que vir comelas. Teño que ir comelas. Vai, Xa ó. dixeches ti. Boa, vente, vamos xunta a Merchi. A ver, Merchi, que agora xa estás co chocolate. Sí, vou teño aí un baño de Madre María para mía. derreter o chocolate. Este sí que... Merchi mellorou moito a miña Merchi. receta. Buf, Xulio, No, pero- véxote... se lle vou copiar, Sí. Trouxeches libreta. No, pero teño aquí o ordenador moi ben. Vaiche ben, a CPU Sí, funciona ben. sí, moi ben. É para comidas, madre mía. Ai, sí, garda rápido as receitas na cabeza. Estou escollendo todas as que me gustan. Vexo moito programa. Así me gusta, Carmen. Bueno, entón... Ademais que son collendo cousas moitos. moi sinxelas, sabes? Chocolate un pouco Exacto, derretido, a exacto. salsiña de frambuesa que non leva nada, Claro. e incluso as chulas que fas ti, sabes? Ou facer tortitas, ou as Ajá. túas chulas pódense meter estas salsiñas así por riba. Moi ben. Vamos a ver como Pero vai. a idea é boa de facer así as tortitas, verdad? En vez de facer chulas, Sí, tamén sí. é boa idea. Ademais, isto, sabes, que a min, por exemplo, as tortitas gustanme moito. Facelas cos plátanos así máis maduros que tes. Ou Tamén así, pode ser, claro. sí. E agora xa lle vou copiar tamén a receita das tortitas chulas. Daquela faz como a min. Sí. Sí, Mira sí, que sí. cor bonito, así Mira. laranxa, ese colorciño da cabaza. Isto hai no que ver, Isto hai no que ver, mirade na casa, Mirade que cor. Moi ben, É que é o moi cor ben. da cabaza da leira de calquera persoa en Galicia. Sí. Ou non? Sí, sí, Na sí, nosa sí. leira. E moitas veces que estamos falando, igual que outro día falábamos das cabaciñas e demais, que pasa o verán, pasa o tempo e acábanse pudrindo, Sí, é apodrecen ali. verdade, é verdade. Mira, que as podes utilizar para almorzar calquera Pero para día. moitas cousas se poden utilizar. Claro. Para É maravilloso. crema, Cremias para para tortas, almorzar, para... así, os Boa, nenos. crema de cabaza tamén, iso podémoslo facer un día no programa, Fácil de facer, ata o sei facer eu, Crema de cabaza. Sí, Sí. ese é fácil. Mira, Bueno, vamos a facer unha torre grande, vale? Despois, cando tenemos o chocolate, adornamos algunha para que probe Carmen. Vale, tes fora xa a primeira e o Sí. chocolate cando posa... Bueno, veña, o o baño, poñemos María. agora. Veña, Veña, paréceme ben. Se a ti che parece ben, a mí tamén. Vale? Que vaya derretindo aí. Carmen, ti Poña estás de pouco. acordo con tamén fundir o chocolate? Cala. Calo, por qué? Isto é unha maravilla. Isto é unha maravilla. Podes facelo, mira. Calorías, Calorías, madre mía. mira. Quero que me digas outra vez, isto é unha maravilla, pero mirando esa cámara. Dime así, isto Sí, é unha maravilla. É ou non é? Sí. É unha está Sí. riquísimo. Riquísimo. Ves? Sin probalo. Sin probalo xa. Carmen, vouche pedir que vayas ali á zona de Vale. sufridores e xa te levanto agora para probar, vale? Vale, Un aplauso. vale. Carmen do Sofá. Vale. Maravillosa. E creo que temos chamada de concurso, a ver quen quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. María. Hola. Ah, María, pensei que non me contestaba, estaba xa, xa me iba o corazón a 100,
A ver, María, cóntame. Vouche facer a pregunta dos 50 euros. Con que aromatizou Xulio o seu leite? O seu leite con ovos, fariña e azúcar. Oi, con que... Non, aromou con limón, canela e azúcar. Vale, voucho dar, sí, 50 euros. 50 euros. Vale. 50 euros. Porque é que me contaches cousas de máis. E como me contaches cousas de máis, tamén merece o premio. Moi bien. Gustan as chulas? Vale. Gustan as chulas? Sí. Vale. Pois agora que che din os 50 euros, que igual non os debía dar, tes que vir ao programa. Bueno, ao programa non podo ir. É porque, muller, Porque non estou ben. Bueno, pois o importante, como dicía a miña avó, o importante é ter salud. É verdade, bueno, falta algo, pero bueno. Bueno, pero vai todo ben, non? Sí, perfecto. Pois moitísimas grazas por chamar, vale? Vale. Un bico enorme. Veña. E disfruto dos 50 euros. Chao. Gracias, chao. Ai, que maravilla falar coa xente da casa. Gústame moito falar coa xente da casa, de verdade. Está guai. Cando gañan así os 50 euros... Verdad. Mira, no plató aplauden hasta os que pagan os 50 euros. Imagínate o guai que é. Que che queda por facer aquí? Nada, tortitas. Tortitas. Veixo que tes marchando tamén o chocolate que se está fundindo. Sí, se está derretindo sin nada máis, solo chocolate. Vale, pois mira, se ti faz tortitas, eu conto a Galicia cousas sobre a cabaza. Vale. Que che parece? Moi ben, moi bo. Parece che ben, pois cabazo, cabazote, calacú ou botefa, que eu esta xa petoume a cabeza. Esta cucurbitácea ten nomes para aburrir. O caso é que non sempre foi moi popular na nosa cociña. Hai no que recoñecer. Pero co tempo, fomos entrando en razón. Menos mal, tamén xo digo, As chulas, que fai hoxe Merche coa cabaza, son unha receita moi tradicional, con fariña, ovos, azucre, da que hai moitas variantes. Hai nas doces, pero tamén salgadas, de pan, grelos, con viño ou con leite. En Xinzo, sei que lles chaman sapos, e levan cervexa. Nisto de poñer nome ás cousas, xa se sabe que sempre fomos os mellores, os galegos, non duvidamos nunca en como poñelo. E aínda que vos pareza mentira ou increíble, teñen festa propia na parroquia de Moscoso, en Pazos de Borbén. Ali levan 20 anos con este fantástico costume e atentos, porque é xusto este domingo, o 1 de setembro. Así que, se non tedes plan, xa sabedes, ir a Pazos de Borbén, dar unha volta e comer chulas, que están boísimas. Xulio, tes as chulas feitas? Mira, estou nas pasando por azúcar e canela. Eu quería enseñarche cando darlle a volta ás tortitas. Pois esperas un momentiño porque agora estou con Xulio. Teño que darlle a volta. Na seguinte, vale? Na seguinte. Vale, vai facendo outra. Toma, marcho 2 minutos de xunta dela e mira como se fa. Pero son así, É que con Merche, no morraso. No morraso, iba a dicilo eu, pero despois igual me mallan a mí. Nada. Cañotas, as barballa. Nada, entón, sácalas, deixas que enchoupen un pouco no papel. Mira, deixo que chupen un pouco. E agora, teño aquí unha mestura de azúcar e canela. Sí. A ver, fai outra vez, por favor, fai outra vez. Mira. Aí. Que se vexa, aí está. Collemos a chula, sentámosla un pouco. Espera, que non se está vendo, mira. Vamos a ver. A ver. Que se vexa. Así. Mira, espera, aí non se está vendo. Entón, como? Cañotas, estate quieto. Aquí sí, mira. Mira que chula. Mira que chula. Enchompouna aquí, fixadevos. Mira, azucre, canela, un pouco bomba. Pode ser, pero está tan bo que ides comer, vamos. Xa cho digo eu. Xa cho digo eu que ides comer, madre mía. Ai, Dios. Unha vez que estemos, vamos a apagar aí o aceite, porque... Apago eu, porque se é por ti, prende lume aquí o plato. Entón, agora, mira, temos aquí a infusión. Vale. A leite infusionada. Déxame eso a min tamén, para limpar as maus. Moi ben. Tes a leite infusionada que infusionaches antes, co limón e a canela, que gañaron 50 euros grazas a ti. Eso é. E agora, imos ir colocando aquí as nosas chulas. Mira que chulada, Ai, Carmen, ven aquí. Isto sí que é unha chulada, Ven aquí, Carmen, porque tes que ver isto, Carmen. Espera que xa ven. Todavía no. Doulle volta a seguinte. Ven por aquí. Mira que cousa bonita. Mira como está facendo este home. Parece unha torta, verdad? Sabes as tortas de mazá? Cando lle poñen a mazá así toda, ti. Son as chulas en leite. Moi ben, Pero é unha receita sinxelísima, tradicional da avoa de Betty. Da avoa de Betty. Da avoa de Betty, de Silleda.
Fixade. Ahora. Hola, Listo. que bonito, Bien. Xulio, que maravilla, moi ben. Chulada, ¿eh? Moi ben, moi ben. Ahora, Moi ben. Maravilla. ahora a ver qué Pois te agora parece. a ver que che parece, estate condicionando xa. Vamos xunta Merche, ven. Vamos xunta Merche, ven conmigo. A ver, Estaba comprando. Dame tempo a facer outra, mira xa por non? aquí, mira por aquí. Pero, a ver, A ver, A ver. vou botando aí, vou adornando. Vale, Quería sí. dicirche como cando empezan a facer burbulliñas é cando hai que darlle a volta. vale, pois entonces vai Pero adornando. claro, vou adornando. Vale, vamos adornando estas tortitas chulas de cabaza Mira, collemos. que fixo Merche. E agora, Vale, un pouquiño. e agora que estamos aquí ti máis eu, vamos dar 50 euros. Vale, vale. Segunda pregunta de concurso. Atención a xente da casa. De que son as chulas ou tortitas de Merche? 50 euros. Levámoslo repetindo todo o programa. Merche. De cabeza, non? Eso é que eu teño que contestar, era unha pregunta solo, por si. 664-483419. Aí teñen o teléfono do programa. 50 euros de que son as chulas ou as tortitas de Merche. Que ingrediente fundamentalmente levan? Non o digas máis veces, vale, Merche? Xa Mira, está. ves que va facendo burbulliñas? Aí é o momento de darlle a volta. Cando fai burbulla... E que xa estea lista polo outro lado. Tengo boa pinta. Aí está, vexo ben. Vale, e darlle a voltiña. Sí, bueno, queimouse un pouquiño isto No, por esperar. no, Por esperar, pero non pasa nada. Esta é a que vai a probar. Esa é bonita, esa é a que vai probar. Entón, botácheslle por riba a salsa de frambuesa que fixeches. E un pouquiño de Esta chocolate. tienes de chocolate. Sí, Eu son de todo. eres de chocolate. E chocolate. Pois entón botolle máis. No, Frambuesa. porque quero que Frambuesa. sepa tortita, que estea rica. Carga yo chocolate a frambuesa que che vai ir ben. Fíjate de mí, fíjate por mí. Veña, Non vai. me compres, No, non non te se compro, pode. pero hai que cargar. Se che gusta, o que é importante é que disfrutes ti, Carmen. Xa está. Bueno, eu creo que así, Quedou Moi ben. bonita. Pois veña, vamos colocar a nosa querida convidada de hoxe, por favor, Carmen, ponte aquí. Ponte aquí, aquí xusto. E agora vai vir tamén Xulio xa. Xulio, cando queiras, Ti, sin prisa, sin presión. Ai, pensei que terminaras. Estás ben aí, quedan 2 minutos de programa. Ti sigue sacando chulas, non pasa nada. Apagache a cociña. Sí, Aí Apago. está. Moi ben. Carmen, de Sofán, por favor, vai probando as dúas receitas, tanto as tortitas chulas de Merche como as chulas que fixo Xulio, con pan. As de cabaza e as de pan. 50 euros tamén en xogo, recordamos. Como está o asunto. Ti non digas nada, ti solo pon caras. Vale, ti pon caras, non digas nada. A ver, Marisa de Ames, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Marisa, contame, de que fixo Merche as súas tortitas chulas? De calabaza. Moi ben, 50 euros que van para Ames. Eres de chulas, ti? Moi ricas ademais, Verdad, si, teñen moi boa pinta, verdad, as de Merche tamén, As dúas. Bueno. Pero bueno, a ver que día a chica ahora cando as probe. Aí está. Pero, Bueno, vale. Tens que vir un día ao programa, Ui, moi difícil, pero bueno. Por nada, despois negociamos. Un bico. Fixamos todos os días. Moitas gracias. Un bico. Chao. Son geniales, Carmen, vou coller aquí as dúas maus. Carmen de Sofán, Carballo, ten que decidir entre dúas chulas. A chula de calabaza Fixaste los dous moi ben. Ui, xa non me dixo nin acabar, está Moi nervioso, ben, vale. moi Pois ben. Carmen, sí, moi ben, pero non ten que ganar, se te dixen antes. Pero gustame máis a de calabaza. ¡Ave, Merche! Aí está Merche do Morraso. Dios, está espectacular, Merche? Ti nada. Estou en racha, Ti ¿no? nada, Que non, eu ti quero nada. probalas, No, pero tan tarde. Está boísimo. Espera, Carmen, moitísimas gracias por vir. Pasáchelo ben? Encantada. Pois eso é importante. Comiches ben? Encantada de veros a vos, sí. Pois nós encantados de que veñas. E nós marchamos, señoras e señores. Mañán hai máis a voltas co prato e hai máis quen anda aí verán. Bicos, xa mañá. Chao, chao.